Exército. Ola parroquia, benvidos e benvidas ao Exército Meque Meque, un programa feito para esas persoas que se erguen cando te ven sacar o bocadillo da mochila para pedir un anaquiño. Para vos vai este programa. E por fin chegou o programa das empanadas. Ese famoso programa que leva esperando desde a primeira tempada, moi calmadamente, pero por fin xa chegou. E para testear empanadas estou rodeado das mellores persoas. Estou a falar de Lady Veiga. A máis empanada de todas. E Xubi. Encántame este ritual de poñer como voceciñas, sabes, en plan de facer así como a broma, o chiste tonto, Dá traballo, de sacarlle a puntiño ao asunto, sabes? Estar pensando no chiste en tal. Moitas veces xurde, pero outras veces hai que Traémolo, pensar. traémolo moi pensado. Preparamos toda a todo. semana preparando, en plan... Mentalmente. Ese ñañañán estivo entrenado, Pois sí, por fin chegou o programa das empanadas. E por fin imos a falar de empanadas e de testear. Gustaríanos estar na festa da empanada. Non nos convidaron a participar nela, pero bueno, non pasa nada. Nunca digas nunca. En Chantada era. Chantada. En Bandeira tamén. Eu estiven nesa festa. Sí. O home, non iba a estar eu nesa festa. Moi boa festa, teño que dicir. Cataches moita empanada? Moita empanada, moito viño acompañando empanada. Moi ben. Moita charanga, moi bo ambiente. A verdade é que a festa moi bo ambiente. Moito bus. Solo en... Moito bus, que eso agradecese, non ter que levar o coche ata lá arriba, nin ter que baixar para baixo, porque claro. Baixar para arriba é complicado nel. E coa empanada na barriga, pouco che apetece. Claro, está moi ben, porque primeiro asenta o estómago, campanada, tal, non sei que, e logo, pum, viño. E pum. Os anacos eran pequenos ou eran anacos de comer como na casa? Ai, non, perdona, ali cada un facíase ca súa empanada, sí. Ti vas en grupos, bueno, polo Colle menos... teu coitelo. Claro, polo menos nós o que fixemos foi ti podes encargar a empanada tal cual ou podes facer o que fixo o noso compañeiro Freddy Mercury en concreto. Oh, chamas No, noso amigo Ferni, que foi canai, fixolle o asunto, o importante da empanada, o da dentro, o recheo, o mexunxe, chamalle manillar de bicicleta, o que ti queiras, e leválo á panadaría para que meteran o mexunxe dentro e logo pecharan, por eso é empanada. Moi claro, da festa. Moi da festa. Sí. Ti falo o recheo que ti queiras e logo xa, sabes, podelas encargar ou preparar o recheo. Nós tiñamos un pouco de ambas, tiñas un de catar, tiñas unha boa cata de empanadas, pero pedimos que... unha de carne, unha de atún. Eu pensei que era como na festa da Arzúa, non? Que ti vas picoteando queixos, picoteando empanadas. Si podes ir de mesa en mesa picoteando se che deixan os veciños. Que a festa da empanada que ti comes a túa empanada. É romaría. É unha especie de romaría. Eu pensaba que era que che puñan empanadas e ti ibas comendo. Non. Home, a ver. Vexo ben que se pague unha entrada. Pero... Home, a ver se estou falando mal. Se hai alguén de Chantada escoitando isto, que me corrixa, que non teño ningún problema en ser corrixida. Forte. Eu pensaba que era outra cousa. Non. É unha festa popular, pero sin ser do PP. É dicir, é como unha festa normal. Efectivamente. Unha romería de toda a vida. Chamanlle de empanada porque tuveron que poñer algún nome, pero... Ti vas antes, colle o teu sitio, este momento de sacar a túa cinta blanca e vermella para marcar a zona que é túa e é solo túa todo o día da festa que chegas... Para balizar a zona. Exacto. Enmarquealo a zona, enmárcala, e logo xa ese día levas todos os apetrechos para ese sitio para que sea a festa. Estou un pouco decepcionado con vos, Chantada, pero bueno, non pasa nada. Ande están os de Chantada decepcionados contigo, non te preocupes. xa me esperarán aí fora. En Chantada vai pero moito moi frío. bo ambiente, un sitio increíble, moi boa fecha, sempre moi bo tempo nesa época. Que é? Ai, non sei, xa non me acordo. Xullo, xa. Bo momento. Facía calor. Eu sei que facía calor, polo tanto entendo que xullo. Vamos a poñer, non sei cando. Teño así unhas preguntas tamén por saber cal é a vosa empanada favorite, basicamente, para ir testeando. A ver, é que eu de cativo sempre tiven como moita adicción. Adicción?
Sí, as de lomo que facía, porque o que dicía Lidia de o do mejunje, todo eso, xa cando ia a Pontevedra a casa da miña abuela, pois facían eso, mejunje na casa, e logo metían na panadería, e xa que a masa formaba xa así a empanada que tomamos habitualmente. Entón, a de lomo era a primeira así devoción. Logo descubrín as de zamburiñas, así, zamburiñas ao Carallo, volvíchete premium. Home, o paladar tamén evoluciona. É que as de zamburiñas, as de chocos... Home. Claro, isto depende moito da túa carteira ou de onde sexas, claro, entendo que os de interior somos máis de carne asada. Dixe unha cousa favorita, unha cousa favorita, outra cousa é o que comes habitualmente. Tamén é certo. Claro, porque ao A final tua sempre favorita final, é zamburiñas. por elexir un así, tamén de según a masa de millo ou non, tamén me cambia o asunto. Claro. Hai moitos factores. Tamén, E a túa? a da miña abuela. Xa, pero cal fai? Pois, mira, Sen facía, nada, somente non o facía de mejunje. atún e de bacallau. Ahora non fai porque cambiou do forno da cociña ao forno eléctrico, jodíchela. Xa. Non é o mismo. Non é o mesmo. Entón, agora, como xa non é o mesmo... Moi clásico. Sí, E de sí, bacallau sí, con sí, pasas. sí. Ese tamén moi clásico. Non lle botades pasas, por favor. Esa é a única cousa, Oxento. odio as pasas, pero solamente esa A empanada de que fai miña bacallau tía. ten que ser con pasas. Claro, No, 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 eso no, sí. No, no, Punto. no. Sí, Mira que non me sí, gusta sí, das sí, pasas, sí, pero sí. con esa combinación acertada. Totalmente Négome, acertada. négome. Ten que ser con pasas. E ti, Carlos, cada favorita. Bonito. Esa Bonito. está. Ala. Todo me parece bonito. Bonito del norte. A ver, é certo que hai unha variedade de empanadas que están boísimas. As empanadas veganas están moi boas, porque pensar que teñen que meter moito condimento Claro. para que estea Moita dar sabor. especia, moita Están cúrcuma, moi boas. moito curry. A de grelos, a de cogomelos, non sei. A de polo con champiño. Ahora hai empanada de todo. Sí. De Huevos queixo. fritos. Bueno, eso non o probei. De feito, que diferencia unha empanada dun bocadillo? Nada. Xa casi non É diferencia. unha pizza, pero con doble masa. Claro. As tortugas ninjas galegas toman así. As panaderías ahora mismo indo ao xulgada a poñer unha demanda contra os meque por inxurias. Pero contra digo totalmente, en serio, ti unha empanada podes facela do que ti queiras. A maxia vai dentro, ti o estrumio poslo a túa maneira, non? Ti decides que poñerlle. Bueno, habría que lle poñer marcos a todo iso, porque é como as pizzas, que a xente lle bota a pizza de todo, Sí. habría que poñer tamén uns límites á empanada. Home, empanada de patatas fritas, o mellor un pouco guarrada. Ou con piña. Ai, bueno, Che, Empanada con piña, non sei. Nunca se sabe. Xa, Nunca pero- se sabe, esas combinacións nunca se saben, Sí, é como quen descubriu o pulpo, de que se podía comer. Pois, Pero eu Sí, entendo empanada de que, polvo. sabes o que é a diferencia de outras cousas? Pode ser como se fai a masa. Sabes? Porque, por exemplo, despois la magia está... está en la masa. Claro. Está a bola, por exemplo, na nosa zona, a bola non é o mismo que a empanada porque a masa é diferente. Espera aí. Espera. Espera Que aí. pasa? Espera aí que se viene Patrocinio se en ven tres. promoción. Pois non iba por aí os tiros, pero xa como Xa que mo sacas aquí. Xa que comentas, Xa que fala da non bola. vou deixar de comentar. Por favor, Lidia, procede. que nos tes que Nós, en Chantada terán a festa da empanada, pero nós en Arzúa temos a primeira edición da Festa da Bola. Unha romaría sen igual. Aquí vos lo deixo. Este sábado, Nunca vivida. nunca vivida, aínda morreu Pode- xente que nunca morrera. E pode formar parte da historia indo a primeira No, edición. vas formar parte da historia vindo a esta primeira edición da romería da Bola, en Arzúa. En concreto na Carballeira de Santa María. Ali nos vemos este sábado, día 13. Eu non, porque teño que actuar. Vale? Pero eu estarei de corazón, porque Espiritualmente estás aí. claro, está a comisión Hai un da cartón festa dos pluma de botes. Lidia. No, pero está a comisión da festa dos botes organizando a festa que nos chega con unha, organizamos dúas. A barra está evidentemente posta pola comisión, logo ti vas ali, sacas un tique, menú. Espérate, menú, que temos de menú? Tortilla non pode faltar, un choripán non pode faltar e que non pode faltar? Bola. E diredes vos, Lidia, que é a bola? Que comes? Pan solo? No. A bola en Arzúa que é? Por iso vos comentaba da empanada. Igual que noutros sitios, pero Atención, está mellor feita. Esa é a grandísima Fórmula diferencia. secreta. É pan, logo recheo e logo pan por riba. Que se estila en Arzúa? Pan, bacon, queixo, pan. Eso é a bola de bacon. É a bola de bacon clásica. Eso comémolo tía máis eu, Martín, que por recomendación de Lidia, teño que dicir. Biches, onde a comistes? Ali ao fondo de Arzúa, marchando xa. Pero pa- en Arzúa, Sí, porque solo existe en Arzúa. Ti non podes atopar esa bola noutro sitio.
sempre a xente que ven aquí, que é eso da bola? Una bolla, dicen los turistas, incluso. Ponme unha bolla de bacon. Hai xente que a pide de Bilbao, e que vai pa Bilbao a bola de bacon, Aí volo deixo, eu aí volo deixo. Bola worldwide. Este espazo foi patrocinado pola Consellería de Turismo do Concello de Arzúa. Non, pero poderían. Se queren dar cartos tamén está genial. Axuda moito o Concello de Arzúa, teño que dicir. Vamos a ter foliada aberta... vamos a ter unha sesión vermú increíble que Xavi sabe quen actúa nesa sesión vermú. Están aí os de Repugnants. De Repugnants, que teño que dicir que son mellor que os de Rapants, son diferentes. Pero son moito mellores. Aquí, pero non A noite, non acabada pola tardiña, vamos a ter ao Demo do Convento, tamén pinchando aí e tal, e pola tarde pinta caras pos nenos, imos ter un concurso de dibuixo. Hai un bolín, o sea, hai unha mascota en plan de bola, así un bolín. Hola, son bolín. Non, pero acabas de dar unha idea maravillosa. Estando aí, hola, son bolín. Queres un pouco de bacon? Eu teño que dicir que eu encantaría ir, pero teño unha foliada ese mesmo día. Pois pareceme mal. Trae a xente da foliada esta. Pero en Santa Comba. Pois non traías a ninguén. Non fai falta que traías a ninguén. Se é de Santa Comba, non. Mira, van facer unha cousa que nunca eu vin en directo, que había un xogo antes, sobre todo un xogo de homes, claro, que é o de que ti estás quieto nun sitio e dar a man e tirar un do outro. Sí. Que ese moi dos vellos, cando tiraban así, sabes, dando a man. E o rollo é quitarlle o brazo. que romperlle o brazo. Quen lle rompa antes os dentes ao outro. Sí, é como cunha man tes que desestabilizar o outro e tiralo. Pero iso tamén pode pasar en Arzúa cando non sabes cando corta a bola e che queda un cacho enganchado a parte grande e tens que tirar fuerte para que arrancalo o cacho. Iso podelo facer en Arzúa tamén. Pero que as bolas non deu meu. Non sei se me explico. Pero levan un chourizo as bolas esas. Poden levar o que ti queiras, poden ser de lomo, poden ti Pilar e o resto de panadeiras de Arzúa poden che facer a bola co recheo que ti queiras. Unha empanada dentro. Pois podería ser. Podería ser unha metabola. Unha mequebola. Sí. Gústame. Efectivamente. Animados, home, vide comer aí unha empanada, non se chama empanada, chamase bola. Ampliado o voso vocabulario, ampliado os vosos horizontes. Vide o día 13, o sábado 13 a Carballé Santa María en Arzúa. Que é pasado mañana ou seguinte. Efectivamente. Pasado mañá. Nada, está aquí a un lado, Iba a pasar increíble. Empanada, o mellor da vida. O que molaba que dentro das bolas houbera como un sorteo, como unha chapa, como roscón, como roscón, sabes? Deixa de dar ideas, non nos dá pa máis. A ver, non é mala idea, Non é mala idea. É moi boa idea. Que se metera como unha larpeira, que por certo hai larpeira de postres. Ti verás si ves ou non ves. Pero este programa especial de bolas. Pero como cando sucede no roscón de Reyes que che meten a faba ou o rei, tiñamos que facer algo así pero na bola. A bola con premio. Bola con premio. Bolín. Claro. Pero mira unha cousa, non se iso ocorriu facer a primeira maratón de Arzúa para depois baixar todas esas calorías? Xa faremos. Hai carreiras. Eu faría previa, que vayas con fame. Claro. A previa é a da sesión vermú. A previa é a sesión vermú. Ti gastas primeiro pista na sesión vermú e logo metes pa dentro. Claro. Mentras bailas con bolín. Que será unha bola con brazos así, bolín. Somos bolas, que felices estamos aquí en Arzúa. Home, por favor, pero é que o concepto de bola é super bonito. A ver, non é mal, Pois nada, Pau, non facémonos. E se montamos unha axencia de marketing antibolas polas romerías estas dando ideas. Facendo de personajes de bolín. Na feira de chantas iríamos empanadín. Bueno, ter cuidado, porque se hai unha festa de empanadilla, que sería empanadillín. Dillín, como fueran os demonios antiguos, os dillín. En Melide sería o melindrín. Hai que ter cuidado en ir a Redondela e ir á festa da cocaín. Bueno, xa empezamos. Está moi ben pensado que eso, sí, Está moi ben pensado. Non se me ocurre que facer de mascota, pero... Gústame. Un dragón, vamos a decir, un dragón. Sí, por exemplo. E ti cal é a túa favorita, a rayas. Martín? O sea, un dragón a túa a rayas. favorita. Perdón. Perdón. Es verdad. A túa empanada favorita. E ten jardado o sonido, me cago en todo. Cal é a túa empanada favorita, Martín? Canta claro. Canta claro. Eu creo que Martín non quer cantar. Esta pregunta ven con retintín. Martín. A ver, Martín, cal é a túa empanada favorita? Aí vai, outra vez. Aí vai. Que non vai falar. Non vai falar. Punto. Podo explicalo, eu. A ver. O sabe el, non sabes ti. Non o sabes. Por que non queres comer as empanadas?
non quero comer esas túas porque é solo cebola. Na casa fanchas en cebola. Na casa nunca fixemos empanada, pero Correcto. hai empanadas que non levan cebola. Eu non me fiaría moito desa casa, Martín. Xa, Se nunha casa non se fixo nunca unha empanada, cambia de casa. Cambia Cuestionate de de moitas cousas. Claro. Sí, sí. Como naquela que non se fixo tortilla. A non ser que cha manden a panadería, como levamos todo o tempo falando. Tamén. Sí. Vos que estades escoitando un pitido grande. Eu escoito a sensación da empanada. Sí, está gratinando o forno. Eso chámase fame. Pero a mí unha das cousas que tamén me gustaban das empanadas, ese por facer o graciosillo. Sí, aí está. Como quería meter o de eu que che fixen a ti gilipollas, interferiu aí co ordenador. Verdad? O jefe botándolle bronca ao técnico en pleno directo. Becarios aquí Mañá no, por favor. salides na Becarios pronto. aquí no. Me quería imitar a... no. Becarios aquí no. Baixou o micro. Que me baixou? Oxe, non salides daqui, Ay, por favor, máis. quietos. A ver, que iba a Quietos. decir tamén. Unha das cousas que tamén ten o rollo das empanadas é que está a min encanta, bueno, empanada, pan ou que sexa. Sí. E non sei se na vosa zona pasa, isto é moi zona rural, e o mellor a Martín pasa, e por iso na súa casa non fan empanada, que cando ven o panadeiro, Sí, o día antes, deixar a ou bolsa. os días antes, a collerche o mollo ese, sí. e che trae a empanada a casa. Ai, hai tanto de servicio takeaway, non, Sí, sí. Hai servicio takeaway. De empanada, peixe... Eu sei, o mítica furgoneta que te vai a pitar, pero non para Claro. que te prepare as cousas. Pero Toma, pa hai ti. hai panaderías que che levan, que che fan empanadas, che levan despois a casa. Claro. Pero recollen chumollo, e eu acordo na casa dos meus avós que collían a pota, Claro. Claro. e levaban a pota, Home, Claro. Cando non un tupper. E agora Home. nos supermercados dicindo que che fan rebaixa por traelo tupper. Perdona, eso xa existía, non te creas. Ti que estás salvando o mundo porque agora se poden levar tuppers de cristal para coller fruta ou cousas de... No, isto xa se facía desde sempre, non te vayas O ti de... que Iso é ven sendo unha bolsa de tea de toda a vida. Efectivamente. Tote bag para a xente moderna. Para ecoloxistas, nosos abuelos e nosas abuelas. Tamén vos lo digo. Pero, antes de rematar o programa, porque xa non queda moito, Pero como non queda moito? quería facervos unha proba, Unha Queques. proba. Quería poñervos a proba para saber cal é o voso nivel gustativo de empanada. Papilogustativo. Sí. Antes dixemos, non, que Xavi tiña así un gusto sibarita das empanadas. Madre Me mía. falte. Madre mía. Eu vou a poñer unha empanada de bonito. Ajá. Vale, Unha é mítica empanada industrial de súper. vale. E despois a outra é unha empanada de panadería xa con un pouco máis de glamour. Bo, pero só dúas. Sí. Bueno, entón aí non Bueno. dá o carto para máis. Non dá, Vaya non por dá, Dios, Vaya non por dá. Dios. Vaya por Dios. Nada, vamos a poñervos a prova e testear. Para iso tedes uns antifaces que debedes poñer. Vamos, sí que era- imos facernos os vale. sorprendidos. Un santifa. Non esperaban. Como un Non espacio era- para o nariz. Eu xa, Guau. eu xa me vou poñendo, A ver, vale? vou probando. Ese o Ai. atractivo Smithers a ver, me guai. pode pasar as empanadas? Pero mira, ahora que estamos así en confianza, porque isto No, síntese... a caixa tamén. Isto E síntese poño mo- Con caixa. Isto Ai. síntese moi íntimo. Ti telos os ollos Ai, Dios. pechados e de repente sintes que a cousa está sendo íntima. Vos sabedes de onde ven a palabra empanada? Quita. Non, contanos. Por mirade, eu teño unha teoría e é que vos sabedes de onde ven a palabra sándwich? No. Dun Sí, do conde. Marqués. Do o- conde sándwich con- que era ludópata perdido no siglo XVIII Ajá. e non quería deixar de xogar ás Ui, cartas. Tirou a empanada. De verdad. No. A ver, É que que estou contando sonou- unha historia que sigue, para sigue. amenizar este momento. Entonces o conde de sándwich, porque era ludópata perdido, non quería deixar de xogar ás cartas e dixo ao seu maiordomo: mira, méteme a comida dentro do pan para eu non marchar as mans e poder seguir xogando con unha mentras como coa outra. E aí apareceu o concepto do sándwich. Da ludopatía. De todo o malo aparece algo bo, non? E eu penso que a empanada, que claro, que veo antes, a empanada ou estar empanado. Non sei se me explico. Porque estar entre pan non ten nada de malo. É dicir, que veo antes, a laranxa ou o color laranxa. Non sei se me explico. Son Bueno, preguntas para que todos os que estades posiblemente- escoitando este podcast e non estades vendo, Sí, incluídos A os ver. dos mequemeques que teñen os ollos tapados, Carlos leva 5 minutos peleándose con 2 cachos de Sí. papel. Ai, isto, Mi isto má. A ver, pareceme sí. maravilloso. Para a xente que non nos ve, só nos está escoitando por iVoox ou por Apple Podcast ou por Spotify, pero desde o coche. Ai, drope. Sí, encima da mesa temos unha mostra de empanadas. Sí. Ajá. Unha empanada de panadería, como ben dicía, e outra empanada industrial de supermercado que podedes atopar en calquera
Gadisa. Vale. Mi má, vale. Eso xa xogar ir moi ao... Vou a poñer a prova pescar. aos meque-meque, dándolle a probar Ajá. estas dúas empanadas, e teñen que adiviñar cal é industrial e cal é artesá, por iso dos papeliños, para a xente que non sei que non está vendo, pois Xa só non, Vale. non necesitou explicación. Xa solo do que cheiran, xa me están repetindo. Dasnos ti o cacho, que eu non Sí. vexo nada. Xa, é que non sei como vou queres facer a xogada. Vou vos dar eu o cacho. A ver, Lidia, vai escoller un Pero hai un cacho. platito ou algo, collemos así ca man. Isto é cartón. Pero dalle o cacho na man. Sí, sí, Home, no, é que non sí, sei. pero aí hai papel, non? Que pouco Ou radiofónico xa non está había? sendo isto, de Xa, verdad. Non había. A ver, eu nada. con que decía, Pois mentras, colle un cacho. aí mentras tes. Carlos anda organizando, Colle. eu co que decía Lidia, eu penso que máis ben, oi, Pero pasou... isto é un cachazo, Carlos. Aí. Xa, bueno, é que na miña casa sempre fomos de dar cachos grandes. Mira, de Mima. de Ui, ui, textura ui, a ver. ten unha boa textura. Onde Ten unha boa collo? textura, ten formitas arriba, é compacta. Pouco falamos de comellos os rollos duros a Eu empanada. son do corrocho, eu son de parte do corrocho. Se me podes dar un cacho con corrocho, non che quero do medio. Podo probar xa? Por favor, Ten podes moito gramaje. testear. Bramaje. Ui, cheira a aceite de A ver. De Palma. de xirasol, De Palma. Que é un sitio moi bonito. Eu non vou dar un veredicto Hasta saber o outro, claro. hasta saber outro. Mirade como sona na boca. Como soa a túa boca. Buah. Que tal? Ben, Rica. sen máis tampouco, O sea, non me parece que me vai cambiar a vida. Vale, bueno, ben. Ben, ben. É un da pouso. Aquí. Ya está. Vale. Xavi, queres seguir comendo ou prefires xa probar Vou a... deixar para outro comparar? Exacto. Teño Vale, por aquí vale. unha Vou botella de deixar en auga. algún lado. Vou... Podo deixar en algún lado, apoyate. Deixa, Por certo, total... puxéchelas ao revés despois. Ai, sí, agora sí, bueno. Chicos, isto está sendo moi pouco radiofónico, Toma, segundo cacho, Xavi. Espera, que eu quero meterlle un rolo de auga para quitalo o sabor e poder facer o meu traballo mellor. Moi ben, moi ben. Bueno, xa probaron o primeiro Queres cacho. un sorbete de limón? Como nas bodas. Non. Así está ben. Donde está o seguinte cacho empanada? Vou tirar o sorbete, vale? Seguinte. Aquí tes. Ui, que esmirriada! Bueno, a forma de momento non lles está convencendo, parece. No, pero suelen ser das boas, Ah, bueno. Pera, porque A pode... ver. Mira, unha empanada compacta, se é compacta, pode ser por algo bo ou por algo malo. Entón eu aínda non a probei, pero eu creo que a simple tato esta é a boa. Vou probar. Vale. Eu, a que teño na man, non é a boa. Vale. Queres algún tipo de valoración? Porque estás moi calado, estás moi analítico. Home, teño que masticar, macho. Ah, vale. Esto Pero fai como- ruido Ñam, para amenizar o podcast. Ui, A ver, este lle vexo un punto máis de salado. Logo a masa é como máis resbaladiza. sí, está salada, Entón... E a textura parece que me está escupindo a cebola por aí un pouco. O pimento. Que fai tac, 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 tac. Mira, sabedes esta cousa de que sei que din que ahora temos os paladares mal acostumbrados de comer tanta merda xa non diferenciamos o bo do malo. Tranquilamente. E pensamos que o malo, o sea, que o bo é o malo porque non sabe moi ecolóxico. E é o bo, pero non estamos acostumbrados ao bo. Non sei se me estou explicando. Sí. Sí. Que Con os ahora- edulcorantes e as cousas parece Sí. que nos E con tanto engañan. azúcar. Bueno, tedes A mí que esta xa... sabe má plástico. Vale. Tedes a empanada 1 e a empanada 2, non? Que é a segunda empanada. E tedes que decirme cal é a empanada artesanal. Non vamos a decir a boa, porque pode ser boa para todo, en plan, hai xente que lle pode gustar a industrial muchísimo, e non por iso ten que ser mala. Eu vou dicir que a boa, bueno, perdón, que a artesanal é a primeira. Como se di artesanal en galego? Artesá. Artesá. Artesá ou artesana? Artesá. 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 Artesá, vale. A artesá é a primeira. Vale. É como sexa a segunda, empezo a preocuparme polos meus hábitos de gastronomía culinaria diaria. Xavi? Esta pola masa, a primeira, ves que xa se desmenuza un pouco máis, entón iso non está tan preparado industrialmente. Ajá. Logo do atún un pouco da sal. Está como máis seca, entón penso que máis natural esta. A segunda, dis. A primeira. A primeira. Esta xa por como... Home, a primeira sabe bonito, a segunda non sei que sabe, pero está fea. Entón, a de Gadis diría a segunda. Por Toñito. Ai, Depoi. no, Toñito, a empresa de Toñito de Ah. empanadas, é así. Vale. Creo que é del Estedo, non?
El Vale. quinito. E ti para... En resumen, Gadis a segunda. Artesá a primeira. Vale, é dicir, coincidides no voto. Sí. Vale. Pois vamos a resolver... Podemos quitarnos esto. No. E a empanada artesá a segunda. No ¿Qué me dis? vaciles, eso está fatal, Podedes Mamoles. quitar xa o rollo. A ver. A primeira é a mítica que comes do Gadis cando tes fame Esta? Sí. Pero si non aparenta. Pero Non digo unha aparenta, cousa. Pero sí. Estás de coña. No, é mentira. Isto pasa moitas veces. Dixeno eu fai un cacho. Eu vin xa vídeos deste, a idea non se me ocurre a min solo, non? Pero vin vídeos de xente que testea produtos de comida e din, sei que este é a barata porque estou acostumado a comer, é o que eu concibo como bo, pero o bobo de verdad non me sabe ben porque non estou acostumado a ela. E posiblemente a do Gadis, a normal, a que colles para merendar un día con colegas, vos resulta como máis Tamén apetecible. teño que dicir unha Disque. cousa. Ninguna das dúas está á altura do concepto de empanada. Sí, a ver, claro. Sinto moito, non sei de que empanada non terás posta Home. No. a pastelería, No. panadería daqui. Sí, non fun a lesteda por unha empanada. Vale, iba a dicir eu, porque eu as empanadas ás que estou acostumbrada, considero que son boas empanadas, saben a empanada, saben a bonito, saben ao que teñen que saber. A ver, Estas dúas non saben non é moito. empanada da festa. Paréceselle, non é empanada da festa, e tamén non é unha empanada feita na casa. Claro, claro. É dicir, É dobrado se, así de... Se fixera a miña avoa, sería moito máis gorda, con cachos de bonito máis grandes. Cunha pero cruz no medio. Se lle intentei quitar bordes Claro. e todo para que non darvos vistas, tamén Claro. che digo. Porque eu se vos dera que fora redonda, xa aí me pillades, porque Home, xa, claro. as do Gadis son redondas. Bueno, non teño Redondas de tanta calle de Gadis, pero... pero sí que é Pois certo sendo que a máis finitas, primeira... toda me engañaba, A primeira era moi compacta e normalmente as malas empanadas suelen ser así como durochas, compactas, como Claro, moito máis máis masa que- ladrillo, máis máis masa que cemento. contido. Máis industrial, máis de que Pero a deronlle igual. primeira o bonito non sei se estará de fai 3 días. Home, espero que non, comprei na hoxe. Sí, dis. Sí, sí. A ver se van ser amigos dos das galletas de Sinchan. Que pode ser, Nadie sabe. Por Pois- suposto, pero tamén a de Gadis seguro que comprou o ano pasado. No, E ca de conservantes que ten sigue viva e sen mofo. Eso pode ser. podría aguantar. Podría aguantar. Pero, bueno, estaba moi ben o programa. Hemos tiña sido ganas, engañados. tiña ganas de poñervos a proba coas empanadas. Tamén frontal. quédome coas ganas de facer o mítico programa de traer moitas empanadas e que Pensei que ibas decir que te quedabas con ganas de ir á festa da bola. E quédome con ganas de ir á festa da bola, da empanada. Unha de fariña na bola. De que? Increíble. Unha bola de fariña. No. Unha festa da A fariña. A bola. Ah, A masa da bola leva con moita fariña, fariña, leva xa. é das que tes que sabes como darlle golpes Para a que para que caia a Se non fariña. quedache todo pola barba. Aí estamos. sí. En Arzúa a fariña Home. lévase moito, estilase algo que nos gusta moito comer con fariña. E nada, que me quedou con ganas de traer moitas empanadas, pero como decíades, o está carísimo todo. Eu non sei se é a guerra, se é o combustible, pero está carísimo. E xa... Imagínate no Gadis en plan, mira, podrías poñerme un cuarto desta que está xa Tuve que empaquetada para levar comunidade. porción. Tuve que comprar la enteira, que non me daban un cacho solo. Bueno, polo menos é que está boa. Tienes que comprarla Sí, onte sí. a última hora que te facían 20-30% de descuento porque caduca o día seguinte. Controlas, Pero bueno, que xa verá tempo cando nos conviden á festa da empanada. A ver se Enchantada. Enchantada ou donde o fagan, que non estamos dispostos a ir comer empanada. Da igual o festear. sitio, a cuestión é o contenido. Exactamente. E O mollo é a xente empanada. que vayas. Sí. Así que nada, agradecervos que testeárades estas ricas empanadas. Por estar aquí outra semana máis a Xavi, Nada, que- Lidia e a Martín. E, por suposto, a todas e a todos vos amantes das empanadas, moitas grazas por escoitarnos. E nada, que serades moi felices. O gallabo repita moito a cebola.